Nos lo vai preparar Lola. Hola, Lola. Hola, Corcón, que tal? Eu ben. Ben, que tal? Canto tempo? Sí, un pouquiño. Como estamos? Que vas a preparar? A ver, que Pues andamos mira, aí vamos a preparar con certa curiosidade a ver que nos preparas. Sí, moita curiosidade. Claro. Mira, vou preparar un timbal de pulpo. Vamos a ver, como é o asunto? Mira, metemos aquí un pouco de aceite. Do bo, se non Do non bo, quero. sempre, oliva virxen, sempre. Aí está, Sempre, do bo. sempre, sempre. Bueno, o Tiramos o pulpo, que foi previamente cocido, que xa está cocido. evidentemente. Evidentemente, cocido, cortado en trociños. Se fai así a prancha, non? Perdón? Así a prancha. Así a xamón, prancha. esto- Metemos un pouquiño de xamón para que se dore un pouco. Con xamón, verduritas e patata panadera. Mira, que Patata estamos un panadera. pouquiño as verduras que xa están previamente pochadas en aceite bom. Ah, isto vai ser moi rápido. Moi rápido. Esta é unha comida porque como está xa o pulpo ten que estar cocido, non hai que estar esperando a cocelo. É dicir, que agora vas meter todo para dentro e xa acabou o prato. E xa está, simplemente ter un Eu tiña que falar comer. Tiña que falar unhas cousiñas contigo, che quería Sí. preguntar unhas cousiñas. Contame, Porque cos que contame. me interesan moito. Contame algo. Porque ti tens que ver moito co mar. Bueno, Traballache no tiña mar. que ver co mar. Tiñas, non te Tiña que ver co mar, sí, hasta que unha enfermedade me apartou. Me apartou do mar. Pero... Que mar. Pero que traballabas, no marisqueo ou que? Mira, traballaba no marisqueo. Antiguamente, antes do marisqueo, traballaba na ría, aquí na nosa ría, do Ariño, a Meixa e ao Berberecho. Antes, a de rapaza, pois iba con meus pais a Reira, porque meus pais tiñan tramallos, Reira, sí. e iba a Reira a buscar o peixe a meu pais, e daquela vendíase polas portas. E despois... Ias a vender polas portas? Polas portas, daquela vendíase por pezas, porque non había pesa. Ah, claro. Vendías, chamabenlle cambitos, o sea, collías unha rama dunha xesta, metías media docena, unha docena, e vendías así por ramas. Ahora metemos aquí por arriba. E viviche en varios faros, non? Vivín en Faros, con 17 anos casei con un fareiro. Ah. Casei con un fareiro e estaba naquel momento en Sisargas, de Sisargas pasamos hasta que de Bares, e de Bares acabo está aí en Vigo. Anda. Sí, aí con un fareiro, o sea que toda a vida do lado do mar. Todo vida no mar. E no No faro mar, xa nos casi faros, en riba do mar. Sí, en riba do mar. Unha Che vida gusta vivir preciosa. nos faros? Hai que botarlle algo máis a isto. Hai que poñer un pouquiño pimentón agora o que quede a decoración, Corcón. Entón, se me pasas o pimentón que está por aí, Vale. tú me aquí. pasas o pimentón. E algo máis? E un pouquiño de aceite de oliva virxen, que é o que traballamos, un chorriño de aceite Vale, por aí. vamos a facelo. Vamos a E de facelo. paso me contas, como Mira, era a vida nos faros? Che esto gustaba lo vivir? poñemos aí. Che gustaba vivir nos faros? Sí. Precioso. Sí. Precioso, sí. Eh? Lle poñemos o pimentón e lle poñemos así por Te arriba. faltou o de Camariñas. Me faltou o o faro de Vilán. Camariñas, pero daquela había que pedilo según iban quedando libres. E Claro. Camariñas nunca quedou libre. Os que me falaches, seguramente vais singular é o de Sisargas, o feito de vivir ali na illa. Sí, 10 días ali, 20 días na casa e cando nos estábamos non había nada, porque todos os días che comunicaban que a Torre de Hércules unha vez pola mañán e outra pola tarde. Despois máis tarde construíron un helipuerto, pero non había nada. Pero esta vida tamén é boa. Sí, A vida aquí facendo de comer para a xente. Oi, sí, pero especialmente para vos. O sea, un día moi especial porque non que és a cociño para cociñeira vos, porque eu habitual. non cociño na Marina, non. A min gustame falar cos clientes, falar ca xente. Vou dicir así, eres a xefa de sala. Son as... Sí, bueno, sí e non. Vale, sí e non. Pero encántame falar ca xente. Bueno, isto está feito, non? Isto está feito, está para comer. Pois vamos, Así o levamos para fora. Todo para ti, sí. Que O temos aí levamos os para amigos fora. a comelo. Veña, vamos. A comelo. Pois vamos a probar o... Como chamas? Timbal. Timbal de pulpo. Vale. Timbal de pulpo con patata panadera. Vos que decides? Eu a receta que xa conocíades ou nova? Non, eu tampouco. Tampouco. A primeira vez que o vexo. Innovadora. Os homes que o collen, bueno, e ya que tamén, non saben que se preparaba así. Pero vamos a por él, non? O secreto disto Cual é o secreto? é coller unha patata tamén, así exactamente, coller patata, algo de verdura, e probar todo. Ya aquí. Pois habrá que probar. Atenta, Sí, que isto... A patata está moi Nas rica, casas. Hai que facelo, Para que a xente faga nas súas casas. Exacto. Despois Isto- cando vayamos o pulpo que o metan na... Isto colles así. Na fiambreira. Na fiambreira. Vamos dar secas, ou que? Vamos a brindar, porque... Quen lle falta? Non lle falta ninguén. Bueno, vamos por este brindar. timbal, Eu por ti, polo Lola. pulpo de riquísimo. Camariñas,
Eu por Lola, Polo riquísimo. marisqueo das nosas rías, O de polo marisco Camariñas que é o que temos... mellor sabe de Galicia, bueno. O pulpo? Sí. O de Para nós, sí. Camariñas. Para nós, sí, o de Camariñas. Hai moi bo pulpo. Está ben alimentado. Está ben alimentado. A rata está ben alimentado. Bueno, decirvos que o bo que temos en Camariñas é a materia prima. O que hai que saber é preparala. Bueno, pero a Porque materia materia prima témola. Se vou decir, eu vou decir de buxer, materia prima Temos xa boa... tamén, home, que o temos No, pero o que che quero dicir é que a materia Mariña. prima boa que hai Camariñas son as mulleres e os homens de Camariñas. Esa é a boa Mira, materia isto prima. faz Ah, así, que faz sí, así. mira ya. As mulleres de Camariñas tamén son boa materia prima, E os homens. E os homes. Hai algúns Non, non que... estaríamos aquí. Hai algúns que teñen Non bastante metros de estaríamos materia aquí. prima, Jackie. Mira pa aí. Mira para aí. Non me fagas rir. Espérate, Sí, é verdade. Pulpo. a ver, un Bueno, poquito come de pulpo, Divino. porque si solo probastedes pensarán que non está bom. No, pero mira, sabes o que me gustou de Que verdad? che guste, ti digo que che gusta malo que non. Non hai, pero bueno. Nótaselle o que é Vamos coller os as sementinhos. verduras e o xamón. É riquísimo. Sabes o que se nota? Porque polo general sempre si o comemos a feira. colles en outro E mira ti, momento, onde como veño a É que comer? pulpo a feira e non en todos os Diferente. sitios. Además está ben así probar cousas así, porque senón aburre sempre co peo culpa feira. Intentamos darlle un cambio. Nos temos que vender o noso produto, A comprarme a min. Exactamente. Isto é o mellor, comprarlle a Jackie. Total. Bueno, a Daniel tamén comprarlle un poquinho, Bueno, un pouco tamén, sí. Pulpo do Mary Carmen, non, como é? Tamén. A embarcación. Nada, todo. Non dá unha, non dá A cara do unha. Vidamún. Sabe lo que? de Maricardo. Eles que vayan pescalo, que vayan traen bo pulpo, vendel, Exactamente, que traen bo pulpo. que veñan a longe, e aquí Lola que o compren a longe todos contentos. Home, pero hai que acabalo, Ai, vale. Si non van pensar que non está bo. Está. Hai un problema que non estou acostumbrada a beber viño, vai ser boa. Por eso tens que comer pulpo. Porque se non o viño, pois queires ou non queires, faiche cantar un pouquiño. Exactamente, mentira, non hai ningún problema, os cantan as cancións. Pero cantamos unha canción de Camariñas. A verdade que non Arrancamos unha. Pero queres cantar ou non queres cantar? Eu si me... Eu chove, Necesitades agua. Se necesitades agua, eu canto, porque vai chover, Cantar, Lola. Non lle queredes unha canción por Camariñas logo? Eu Non sei, queres. sei cantar. Non quero. Non quero, non pasa nada. Non quero. Cantamos unha de Muxía, non quero unha de Camariñas, cantamos unha de Muxía. Eu ainda son peor, eu ainda canto peor. Bueno, Queres cantar ti? imos a brindar pola xente de Camariñas. Pois ao final anda a acabar cantando, fijo. A xente do mar. Ti canta sin problema. Pola xente do mar de Camariñas. Pola xente do mar, e polo produto que temos. Aí vai. A ver si vamos... E que vas cantar? Unha Vamos, ranchera? Dani. Ya. Que va. Unha ranchera. Ti, estás galadelario.